Cando eu dende a Consellería de Cultura do Barco lle propoño e lle lanzo ese reto de poder liar o resto de concellos e asociacións para volver a intentar unha vez máis esa reivindicación para Florencio. Débora queda así un pouco abrallada primeiro como, pero si xa o intentaron outros, fixeron moitas cousas, traballaron moito, non o conseguiron. Eu lle dixen, imos a intentalo, non podemos quedarnos aí, ¿no? en todo ese traballo, e que todo ese traballo non valese para conseguir o que as dúas tiñamos claras despois desa conversa. Cando fomos falar co presidente da Real Academia, porque dende o minuto cero os implicamos, porque se nós queríamos conseguir o Día das Letras Galegas, o lóxico era que dende o minuto cero a Real Academia estivese informada de que íamos a por iso. O que lle dixemos foi que o Día da Real Academia, o Día das Letras Galegas, era tan só un trampolín, porque onde queríamos chegar era a fundación. E eu creo que hoxe, en esa etapa que Alfredo dicía, é unha etapa máis, pero aínda nos quedan moitas etapas para chegar á meta, non? Que estamos en contexto de ciclismo e contexto tour, vamos a remedar aí ou facer esa metáfora. Nos quedan moitas metas, nos quedan buscar moitos apoios, necesitamos moitos apoios, porque sen os apoios non poderemos continuar, e, polo tanto, non só das institucións, nin de todas as asociacións, sino tamén dos veciños e das veciñas de Valdeorras. Necesitámolos porque temos claro que todos os apoios que veñen da cidadanía son importantes e imprescindibles, como esta fundación o é para a comarca de Valdeorras.